programa ofrecido por... Si que desde esa chamada as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. Schmidt, porque tú no eres como los demás. Especialistas en cocinas a tu medida. Rúa Asturias 6, Vila García. Unha historia memorable requiría dunha gran homenaxe, inspirados no carácter e no esforzo do traballo realizado por Domingo Fontán, xorde Macherato, un viño con esencia da nosa terra. O seu equilibrio e complexidade falan por si mesmos. O tempo e o cuidado empregado en todo o seu proceso de elaboración tamén. Macherato, albariño crío macerado 100% de Viña Almirante. Señoras, señores, amigos e amigas, gracias por estar aí, benvidos. Empezamos unha nova edición de Falemos e esta noite estará connosco o alcalde de Pontevedra. Me noticia dende este luns por esa moción de confianza, hoxe rolda de prensa, e estará connosco para analizar toda a situación que deixa esta situación de moción de confianza e os vindeiros próximos 30 días hasta que se aproben os orzamentos, o que nos queira contar e o seu diagnóstico da situación que ten o Concello de Pontevedra. Estaremos connosco e ademais hoxe saltaba a noticia a última hora da mañán a alcaldesa de Meis, Marta Giraldez, pero que ademais acaba de anunciar o Partido Popular que presenta unha moción de censura a Mancomunidade dos Salnés da Calela presidenta. Falaremos, analizaremos a situación do Concello e tamén, lóxicamente, esta situación. E abrimos este turno de entrevistas e de análisis coa presidenta da Asociación de Vivendas Turísticas de Galicia, a Viturga. Ele de Sanxenxo, coñecida por moitos de vostedes, se chama Dulcinea Aguín e é a súa presidenta. A Asociación de Vivendas Turísticas de Galicia está desde noticias, son noticia, entre outras cousas, porque o vindeiro 18 en Coruña van a ter unha reunión importante. Pero antes, contenos, boas noites, benvida, gracias por estar aquí, que é a asociación, que facedes, a que vos dedicades? Bueno, moitísimas gracias pola invitación. Efectivamente, a Viturga é unha asociación de vivendas de propietarios de vivendas de uso turístico de Galicia, é unha asociación que se creou no ano 16, xusto un poquinho antes da entrada en vigor do decreto que regula as vivendas de uso turístico en Galicia. Entre outras cousas, pois, facemos moitas cousas, non? Decreto autonómico, non? Decreto autonómico. Entre outras cousas, pois, nada, axudamos a todos os propietarios que teñen unha vivenda a poñer en aluguer, explicándolle toda a tramitación legal que ten que facer para dar de alta esa vivenda no rexistro, no REAT, que é o rexistro das vivendas de uso turístico en Galicia. Despois damos moitísima formación, temos unha escuela de anfitrións que encárgase de darlle formación a todos os propietarios pois, en temas de fiscalidade, no rexistro de parte de viaxeiros, en marketing digital, bueno, pois en actividades que nos entendemos que son de utilidade para o propietario.
Despois tamén temos, en colaboración coa Axencia Galega de Turismo, impulsamos, somos os primeiros e única asociación en toda España que en colaboración, en este caso, coa Administración Autonómica, con a Axencia Galega de Turismo, temos unha plataforma de legalización de vivenda. Que quere decir que todos aqueles propietarios que teñen unha vivenda e queran poñela en aluguer, poden entrar en legaliciate.gal e aí pois ten tamén todos os pasos que hai que facer e cumprir para dar de alta esa vivenda, non? Bueno, despois tamén temos a nosa central de reservas que estamos aí impulsando, que se chama Vidgal, porque pretendemos pois que a comercialización das nosas vivendas facelo de unha forma propia, non estando a expensas de outras plataformas a nivel internacionais que en calquer momento poden cambiar de actividade e quedamos pois non fora de xogo, non? Creemos que ese é o obxectivo a medio e longo plazo do turismo en Galicia, o turismo en España, e creo que por eso tamén, por ese tipo de ferramentas hai que apostar, non? Vayamos a casos prácticos. Si un veciño que nos está vendo ten unha vivenda heredada súa propia que a compra ou que a vai comprar, que ten que facer para alugala dentro de o rexistro que permite esa situación ou que legaliza esa situación? Bueno, primeiro ten que ser unha vivenda legal, ten que ter algún tipo de documentación, pois, que acredita pois unha licencia de primeira ocupación, unha cédula de habitabilidade, un informe do seu concello que acredite que esa vivenda non ten ningún tipo de infracción urbanística. Despois ten que presentar un anexo 5, ¿no? Que é un modelo regulado dentro do decreto 12/2017 que regula as vivendas de uso turístico, pagar unha tasa a Axencia Galega de Turismo unha vez para sempre de 60,98 euros e despois ten a obriga de ter un seguro para aloxamento vacacional. Todo o mundo nos pregunta, un seguro do hogar? Non é unha responsabilidade civil unida ao aloxamento vacacional, non é a responsabilidade civil do seguro de hogar. Son dúas cousas completamente distintas. Hai un apéndice, podemos poñer, a maiores do seguro de hogar que teña. E despois ten que obrigar de, dependendo do concello que este, se a competencia no rexistro de viaxeiros é de carácter da Policía Nacional ou da Garda Civil, hai un modelo para dar de alta esa propiedade conforme vai a dedicar a lugar turístico, porque é obrigatorio comunicar sempre nas 24 horas da recepción dun huésped esos datos dos huéspedes que están aloxados nunha vivenda ás forzas de seguridade de Estado. Pois ten que ter follas de reclamacións, un cartel conforme dispón de follas de reclamacións. Bueno, diferencias entre eso e aluguer de vivenda. Canto tempo poden estar de aluguer, cantos días, que se considera isto, que dice un pouco a normativa para así, supoño que se hai xente máis ou menos ou audiencia que non coñeza estes datos. Bueno, as vivendas de uso turístico diferencianse nas de longa duración, entre outras cousas, porque se publicitan en portais turísticos. Eso é a realidade. É dicir, aquí nós non podemos alugar máis de 30 días consecutivos a mesma persoa. Non é certo que podemos alugar durante todo o ano, pero con esa premisa, non máis de 30 días consecutivos a mesma persoa. Eso é o que diferencia dun aluguer de longa duración. Entre outras cousas, nun aluguer de longa duración non ten que estar registrado no READ, nos sí. E despois nos tributamos como en Facenda como un aluguer tradicional, como un rendimento de capital inmobiliario. Non somos actividade económica, porque entre outras razóns nós non damos servicios hoteleros, non podemos dar servicios hoteleros, así o fixa claramente a normativa tanto turística como a normativa, en este caso, da Axencia Tributaria. Por que hai tantos problemas con isto? Primeiro, denos datos, cantas propietarios ou vivendas están registradas en Galicia? Ahora mismo está en torno aos 22.000. E a maioría dos propietarios que teñen unha vivenda, 25, 50? O 87% dos propietarios de Galicia teñen unha vivenda. Desas 22.000, 87% ten unha vivenda. Ben, ou heredada, ou como investimento, ou como que sea, unha vivenda. Ou como mercada e posta este negocio como que pon un bar ou que pon unha tenda, non? Exactamente. Vale. Entón, onde veñen os problemas? Bueno, os problemas veñen porque efectivamente, tanto como pode ser en Galicia como pode ser no resto de España,
hai un problema de vivenda, enténdese que hai un problema de vivenda, entonces, pero non é un problema de carácter coyuntural, é un problema de carácter estrutural. Voulle poñer un dato. Por exemplo, en Galicia, nos as vivendas de uso turístico non representamos nin o 2% do parque inmobiliario galego. E máis ou menos esa é a media nacional, pois en sitios está un 2,5, en outros está un 1,7, máis ou menos. Pero a realidade tamén é que, por exemplo, en Galicia estamos máis do 17,5% do parque inmobiliario está cerrado e pechado. Pero xe por medo. Entre outras razóns. Entonces, o que vemos aquí é dicir, temos dúas datos importantes, non? Cada vez que se anuncia unha regulación, automáticamente incrementase o número de solicitudes para dar de alta unha vivenda de uso turístico. Eso implica que ahora mesmo hai un 30% de viviendas registradas no REAT que non se van a destinar nunca a viviendas de uso turístico, simplemente por si acaso. E despois, o que si hai é unha lei de vivenda que se aprobou fai non moito tempo, que precisamente, entre outras razóns, non ten un réximen sancionador e as obrigas solas son para os propietarios e os dereitos todos para os inquilinos. Eso non pode ser. Entón, o que fai é que xente que realmente pondría unha vivenda en aluguer de longa duración, pois non o fai por medo. Eso hai que ser honesto. O que pasa que é certo que este barullo en contra das viviendas de uso turístico parece que pretende o objetivo é tapar realmente onde están os problemas. E os problemas están, é dicir, para falar de políticas de vivenda ou da situación de vivenda, habría que falar de moitas cousas, claro, e con un certo rigor e da objetividade. Eso hai que poñelo encima da mesa, claro. E nós podemos entender de que efectivamente, porque desde que por culpa nosa suben os alugueiros, por culpa nosa non se poñen vivendas, hai moi pouquísima oferta, hai un montón de malos falsos argumentos que parece que nos están, ¿no? Pues poniéndonos aí como os malos da película. E non se ten en conta, digamos, que a propia decisión do propietario. Claro, é que, vamos a ver... porque vostede poderá dedicar a súa leira a cebolas ou a viño ou a kiwis, non? Hai uns días un compañeiro seu decíame Dulcinea, que as vivendas de uso turístico gañan moito dinero e iso é malo. Non sei hasta que punto iso é malo. Dicir, a xente pode gañar simplemente que ten que cumprir as súas obrigas. Pois xa está. E se non gaña? E se non gaña? E se non gaña, cando perde ou cando inviste, porque a xente, isto, a fin de contas, é un investimento, é un proceso de aforro, un proceso de risco, é un proceso de moitísimas cousas. Eso parece que non ten valor, pois eso tamén non hai que poñer en valor. E despois o que nós botamos moitísimo en falta é que non se fala do impacto socioeconómico que deixan as vivendas de uso turístico ao redor de todo o ámbito pois do territorio. De eso nadie fala, porque non estamos falando, decir, de que eu poño unha vivenda en aluguer e cobro un alugueiro, pero que eu antes de poñer esa vivenda en aluguer, o que estou facendo é, primeiro, estou acondicionándoa. Xa podo falar de profesionais independientes, albañiles, fontaneiros, pintores, ou que sexa. Despois, decoroa. Pois despois homenaxe. Despois, decir, dentro de todo isto, o arquitecto, despois a asesoría porque me fai a renta ou me fai a liquidación de non sei que, despois os abogados, decir, dentro de todo isto, e despois falamos do resto, decir, os meus huéspedes compran na panadería do lado, van á cafetería do lado, van á plaza do lado, algo farán, é dicir, compran os billetes para ir a CIES, para ir a ONS, espectáculos, concertos, pero de que de eso nadie fala. E ahora mesmo a realidade é a seguinte. Ahora mesmo, estes últimos anos oímos falar, ¿no? Galicia está de moda, efectivamente está de moda. Porque por unha sinxela razón, cando foi a pandemia, que todo estaba oscuro no mes de marzo, abril, que estamos todos encerrados, que non sabíamos o que iba a pasar, pois conseguimos trasladar, entre outras razóns, ao resto de España, de que Galicia era o destino ideal para pasar a pandemia, para despois da pandemia. Por que? Polas súas características de territorio, porque é pouco masificado, porque está disperso, pola cantidade de variedades que un se pode adaptar. Ahora mesmo,
no 93% dos concellos de Galicia hai un sitio onde aloxarse. Ese sitio é unha vivenda de uso turístico. Mentres que as figuras de aloxamento convencionais, pois só hai nun 46%. É dicir, ahora mesmo, por exemplo, na provincia de Pontevedra, concretamente, só hai un concello que non ten vivendas de uso turístico. Os demais todos teñen vivendas de uso turístico. Nos podemos ser realistas e podemos pensar, non vamos a decir nomes porque non queda ben. Concello moi pequeniño. Claro, hai moitos anos decíamos, pero quen vai a ir ali? O que, pois ahora mismo visítase calquer punto da xeografía galega. É porque, claro, ahora mesmo en algúns povos ou algúns concellos de Galicia que encontren un turista durante calquer momento do ano era impensable hai 3 ou 4 anos. Siéntense vostedes un pouco señalados como os malos da película? Bueno, a verdade é que as campañas que estamos entendo últimamente son bastante duras porque ademais eso como demonizándonos, ¿no? Como parece que nos están entrenando como si fuera un fondo de estos que teñen 50.000 vivendas. Estamos falando si somos propietarios de carne e hueso, porque ademais de todo isto tampouco se fala, é dicir, se nós collemos rentablemente, é dicir, podemos traer un estudio que temos feito por vivendas da rentabilidade que dá unha vivenda de uso turístico, alguna xente pues, quedaría alucinado de que non é esa rentabilidade e de a que se destina pues, estos ingresos. Unha parte moi importante dos propietarios que teñen estas vivendas e que teñen estes ingresos destinan a pagar a residencia dos seus maiores e a estudiar os seus fillos, é dicir, aquí non se compran economía colaborativa, economía familiar circular. E complemento a economía da familia. Pero que botamos de falta e que deso que nadie fala porque non interesa é desos estudios de impacto socioeconómico. É dicir, podemos poñer calquer concello de por aquí e dicir, bueno, por exemplo, ahora mesmo o Salnés ten máis vivendas e máis plazas de aloxamento que a todas as cidades de Galicia xuntas. Aquí, estamos aquí. Pues nun área de 100.000 habitantes. Exactamente. Nos, por exemplo, temos en torno a 53.000 plazas, no que é o Salnés, e, por exemplo, o que é Santiago, Coruña, Lugo, Ourense, Ferrol, Vigo, pois teñen 51.000. É dicir, o vamos a cambiar. Podemos lle poñer rodas ao Salnés? Pois non, o Salnés ten o potencial que ten as fortalezas que ten, e a obriga de todos os que estamos aquí é traballar e poñer en valor esta maravilla que temos de territorio. Este xeodestino, pero tamén é a vez tamén é unha pequena competencia porque hai moita oferta, non? Por suposto, pero eso nos obriga. É malo ter competencia? No. O que nos fai ter competencia é que cada vez nos temos que traballar para ter as nosas casas mellores, para ter os nosos mellores servicios e para que a xente que nos visite nos valore, porque ao fin de contas non nos olvidemos que non nos valoran todos os días, nos califican. A veces con razón e outras veces sin razón, pero a realidade está aí, non? En Coruña, que vai pasar o día 18? Por que vostedes chaman e mandan unha carta aos 860 algo de propietarios que teñen na cidade da Coruña para informarlos de que o Concello quere que? Bueno, pois o Concello pretende pasar o rodillo as vivendas de uso turístico, isto hai que decirlo así, o que con esta normativa, porque non é normativa, o que está facendo o Concello da Coruña é basándose pois nunha normativa municipal da zona o casco histórico de Coruña e aplicarnos a ordenanza hotelera. É dicir, nós non podemos dar servicios hoteleros, pero nos aplican a ordenanza hotelera, donde se pretende que as vivendas pois solo podrán alugarse aquelas vivendas que están en edificios enteiros. Xa me dirá a min que pode ter un edificio inteiro pois nunha cidade como Coruña. Entonces nós o que estamos é pois avisándolle, alertando aos propietarios de que nós estamos pois nunha batalla total, porque primeiro nós non somos actividade económica como nos queren impoñer, e despois, bueno, o seu resumo é nós o que votamos de menos é que realmente non nos presenten unha diagnóstico da cidade, decir, mire, pois nosotros entendemos que temos este problema, pero que non poden, porque pero porque ese é un problema puntual, non conxunto, non? Exacto, pero que a rúa que máis viviendas de uso turístico ten en Coruña ten 14. Si ese é o problema. O problema está en que Coruña pois tamén ten unha cidade que ten en torno a 12.000 vivendas pechadas.
bueno, pues tendrán que traballar ou saber e intentar averiguar ou poñer algún tipo de medida para que esas vivendas se poñan a lugar. O que non podemos non ser ser a solución, ser a solución ao problema. A solución é os quitamos a vosotros para deixar a outros, non o podemos compartir. A normativa da Comunidade Autónoma é clara sobre isto? Para nós, sí, estupendamente. Vostedes, unha das cuestións que reclaman é participar na mesa de traballo que abordaría a regulación de vivendas nacionais que quere impoñer o Ministerio ou que quere modificar o Ministerio, pero que vostedes de momento non contan con eso. Bueno, porque aquí hai que tamén ser honesto e claro con esta situación, é dicir, as vivendas vacacionais estaban dentro da Lei de Arrendamentos Urbanos, non? A modificación, en este caso, da Lei de Arrendamentos Urbanos cedeulle as competencias ás comunidades autónomas para regular as vivendas de uso turístico. Pero nós decimos claramente que este tipo de regulamento non é unha tarifa plana, no sentido de que non é o mismo o problema que pode ter Málaga ou Benidorm, o tipoloxía de vivenda, coas vivendas que temos nos en Galicia, e que non estamos falando do mesmo, estamos falando de cousas completamente distintas. Entón, eu podo entender que o Ministerio pretenda regular, pero como quere regular? A todos igual? Como vamos a hacer? As competencias en vivenda están transferidas. E máis están transferidas. Entón, nós o que pedimos é que realmente pois a súa obriga escenificar, pois mira, entendemos, temos un problema pois en diferentes sitios, en diferentes zonas, ou que sexa. O que nós vimos é que realmente fixeron unha mesa de traballo, pero non sabemos con que. Porque entendemos que son con empresas, pero realmente os que poñen as vivendas en alquiler son os propietarios, que a fin de contas son os que as teñen. Vostede ten máis datos que a min e seguro que mellores, pero según o INE hai 300.000 vivendas de uso turístico en España, legalizadas. Correcto. Pero outras moitas máis sin legalizar. Bueno, eu podo compartir en non no sencillo da razón. Hoxe en día é moi difícil comercializar unha vivenda que non sea legal. Non digo en Galicia, digo en España, os datos de hoxe. Entre outras razóns, porque hoxe en día para comercializar calquer vivenda ten que estar en internet, e calquer destes portais que nos publicitamos as súas vivendas obligatoriamente ten que poñer o número de rexistro. Entonces, pode haber, non vamos a discutir que non, pero tamén é certo que nos, por exemplo, votamos en falta que o INE tampouco non rexistre o número de, en este caso, de persoas que ocupan as vivendas de uso turístico. Concretamente, mire, en Galicia, que somos punteiros en isto, porque as cousas hai que dicilas a verdade, en Galicia hai unha obriga que é o Turespazo, que é unha plataforma donde a Axencia Galega de Turismo pretende e quere que todos os propietarios trimestralmente metamos os datos de ocupación das nosas vivendas. Desde a Viturga, en colaboración coa Axencia Galega de Turismo, impulsamos a sincronización de aplicacións que teñen o rexistro de parte de huéspedes, é dicir, eu, propietaria, teño unha vivenda, utilizo unha aplicación para o rexistro do parte de huéspedes e automáticamente, unha vez que eu emito ese rexistro, chega a Turespazo. Que quere decir isto? Que a Axencia Galega de Turismo, ao fin, cada 3 meses, cada 6 meses, pode saber perfectamente que tipo de huésped visitou a comunidade autónoma, canto tempo estuvo, en que datos son interesantes. Moi interesantes. Entonces, o que nós nos queixamos é, estamos traballando dunha maneira de sacar e de poñer en valor todo o que nós temos, e por outro lado, pois parece que somos os malos, non? E cando nós tamén estamos traballando coa nosa central de reservas con Bizgal, porque entendemos que temos que ter unha ferramenta propia para comercializar e non depender de terceiros. Bueno, esa é a situación. Que supón esta decisión do Tribunal Supremo de avalar o veto dos apartamentos turísticos nas comunidades de propietarios, donde proíban expresamente os estatutos a utilización deste tipo de vivendas? Bueno, pero eso sabíamos, non era ningún secreto. É dicir, un propietario que teña unha vivenda nun edificio e que os estatutos xa contemplasen a prohibición, o decreto é moi claro, dice claramente si a prohibición está nos estatutos, esa vivenda non se pode dedicar a lugar turístico. Pero nin a despacho nin a outra cousa. Nin a despacho nin a outra cousa, é dicir, esas normativas son moi claras. O que pasa é que esas noticias aisladas parece que asustan e parece que os propietarios non podan alugar. De todas formas, me vai a permitir que, o sea, que estamos aquí, porque xa me tocou en algunha ocasión, en zonas de por aquí,
ou de Galicia, non? De que os propietarios, algún que outro propietario chama ao administrador de fincas, es que hai que prohibir os pisos turísticos no edificio, non? Eu emplazo a todos os propietarios que actúen con sensatede, porque eu sempre digo que a vida dá moitas voltas, e o seu podo vivir nunha vivenda en calquer lugar, e pode que non necesite absolutamente dedicar a turístico, pero en un determinado momento pode ser que a necesite. Entón, eu que non podo entender é que se eu xa lle estou poñendo unha limitación, pois automáticamente estou infravalorando o meu patrimonio. Entón, creo que hai que matizar moi ben este tipo de cousas, porque, como din os nosos maiores, hoxe estás no ceo, mañán estás no inferno. Entonces a vida dá moitas voltas, non pode que necesitemos nós, poderán necesitar nosos fillos, e o que si hai que buscar, e iso facémolo sempre, é que as persoas que alugan unha vivenda de uso turístico, os propietarios temos a obriga de decirlle aos nosos huéspedes que hai que cumplir as normativas e que hai que cumplir, que non hai problema. Porque lle vou a decir máis, nos que estamos en contacto continuo coas forzas de seguridade do Estado, queixas en vivendas de uso turístico, cero. As queixas están noutros sitios que non vamos a decirlas aquí donde, pero queixas nas nosas vivendas, cero, non? Estamos fora de tempo. Que lle gustaría decir sobre esta reflexión que acabamos de ter aquí, esta información para a audiencia de Canarias Baixas? Con que lle gustaría rematar este consello? Vostedes lógicamente están legales, van a ir a Fitur, me decía fai un momento, o día 24, 25, 26 estarán en Fitur dentro do stand de Galicia, do clúster de turismo, quero dicir que son legales, están a disposición de información de todo tipo, unha páxina web. Remate co que queda. Bueno, nós somos interlocutor válido tamén somos a única asociación en Galicia que representa os propietarios, somos interlocutores coa administración. A verdade que non podo decir outra cousa, que é un traballo moi bonito. Formamos parte do clúster de turismo de Galicia. Eu sí que o único que emplazo é que nós tenemos a nivel xa non do Salnés, sino de toda Galicia, tenemos unhas fortalezas e oportunidades tremendas. O único que temos que querer máis en nós. Temos que apostar por esa palabra tan maravillosa que é a desestacionalización, e eso sí que é certo que as vivendas de uso turístico poñemos moito en valor, no sentido de que as nosas vivendas temos unha boa parte abertas todo o ano, eso facilita moitísimo que a xente poida vir en calquer momento do ano, e temos que seguir impulsando para que outros negocios que son máis estacionais ou cerran pois a partir do 15 de setembro, pois que realmente amplíen, porque a nós o que nos parece eso, que cando estés un huésped en enero, en xaneiro, en febreiro ou en marzo, que xa empezan os internacionais, pois que quere recomendar sitios onde xantar ou cousas que facer, realmente aínda estén pechados. Creo que ese é o obxectivo de todos, e logo pois digitalizarnos, que é o presente e o futuro máis inmediato. Foi un placer contar con vostede nesta edición de Falemos, hasta unha vindeira ocasión, pero moitos éxitos neste 2024 que acaba de empezar. Moitísimas gracias e feliz ano a todos os oyentes de Canal Rías Baixas. Moitísimas gracias, Dulcinea Aguín, presidenta de Aviturga. Nos vamos á publicidade e demando aos copatrocinadores. Volvemos e recibimos a Marta Giraldez, alcaldesa de Meis y todavía presidenta de la Mancomunidad de Salnés hasta ahora mismo. Programa ofrecido por En Smith creamos espacios de vida donde cada milímetro está diseñado especialmente para ti, para que disfrutes por fin de tu hogar, cada día. Home Smith Home. Smith, porque tú no eres como los demás. Especialistas en cocinas a tu medida. Rúa Asturias 6, Vila García.
A exploración e o traballo no viñedo levounos a elaborar viños con personalidades emocionais moi marcadas. Pionero é un claro exemplo no que nos vemos reflectidos, un viño viaxeiro, valente e intrépido que cada ano segue traspasando fronteiras. Enerxía e paixón, emocións que nos acompañan dende o primeiro día da nosa aventura. Pionero, Albariño 100%, de Viña Almirante. Si que desde esa chamada as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. Pois estamos de novo con todos vostedes, damos as boas noites e a benvida a Marta Giraldez, alcaldesa de Meis e presidenta da Mancomunidade dos Salnés, que, como lles decía, pois esta mañán se presentou unha moción de censura con respecto á Mancomunidade dos Salnés. Logo falaremos desto, pero antes hai que falar do Concello. Benvida, moi boa noite, como estamos? Hola, boa noite, moi ben. Bueno, supoño que un día así un pouco para arriba e para baixo, non? Bueno, foi un día de moitas chamadas, de moito comentar, pero a verdade é que un día tranquilo, dedicado ao meu Concello e ao meu traballo. Como está o Concello, como está a situación económica? Que fai unha semana estaba a portavoz do Partido Popular aquí e, lóxicamente, pois fixo bastantes críticas que algunhas delas iremos recollendo. Bueno, pois a situación do Concello de Meis é unha situación saneada, unha situación normal dun Concello, pois que efectivamente, como todos os Concellos, nos resentimos pola inflación, donde os servizos ahora son moito máis caros do que eran fai uns anos. Evidentemente, pois é moi fácil falar cando se está desde a oposición, é moi fácil criticar, non? Pero, teño que dicir que o Concello de Meis agora mesmo ten os orzamentos prorrogados do ano 2022, o ano pasado non se aprobaron os orzamentos porque era un ano electoral e sabíamos que non os íbamos a poder sacar adiante porque non teñíamos maioría absoluta para poder facelo. Os deste ano se van a aprobar... Agora si teñen. Agora si a temos, os orzamentos deste ano están casi rematados, se van a aprobar, sendo no pleno de xaneiro, pois habrá que convocar un pleno extraordinario. A nosa idea é canto antes telos aprobados, e o único que se diferencia en relación con outros anos que efectivamente o Concello de Meis agora ten un préstamo que sufragar, que foi o préstamo pola compra da finca da Casa de Parga, pero a cambio de eso Meis ten patrimonio para desfrute dos veciños, máis de 15.000 metros cuadrados de patrimonio, e Meis ten a disposición da Xunta de Galicia unha finca para a construción do centro de saúde, que foi algo que non conseguiu o anterior goberno do Partido Popular en Meis en 20 anos, e este goberno que eu presido o fixo en 3 anos e medio. Hai datas para ese centro de saúde? Creo que a Xunta metía nos orzamentos precisamente a construción do centro de saúde de Meis. Non, as datas efectivamente non temos. Eu teño que dicir que o Concello de Meis xa fixo no seu día os deberes, que era facer unha segregación que se fixo, poñer a finca a disposición da Xunta, que tamén nos fixemos, fomos á notaría a facelo, e o que o conselleiro se comprometeu é ter, antes de finales deste ano, licitado o proxecto. O que hai nos orzamentos é o proxecto, todavía non a construción do centro de saúde. Unha das críticas, incluso tamén do BNG, é que vostedes suben os impostos e que se había comprometido a que non o subía, que non o faría. Sí, eu sempre digo, e o dixen no pleno no que tratamos ese tema, que é a medida máis desagradable que tiven que tomar en relación co Concello de Meis desde que son alcaldesa. Evidentemente non me sinto orgullosa de telo feito, pero é unha medida que ven imposta desde a intervención do Concello e unha medida necesaria. O orzamento do Concello de Meis é un orzamento moi limitado, a maior parte dos servicios son deficitarios, o servizo da recollida do lixo é deficitario en máis de 120.000 euros ao ano, o IBI estaba como o IBI máis baixo de toda a comarca, e necesitamos, os nosos servicios agora son moito máis caros do que eran fai 4 anos cando chegamos, porque a electricidade é moito máis cara, é moi fácil falar de gratuidade das escolas infantís, pero o Concello ten que asumir unha parte moi importante, manter as infraestructuras é moitísimo máis caro do que era en aquel momento, e agora temos as horas do SAF, do Servicio de Axuda do Fogar, que tamén é moi fácil a propaganda de que vai haber máis horas, pero que nas ten que asumir somos os concellos, en este caso é un concello, o Concello de Meis, que con un orzamento tan limitado se nos fai moi complicado. Esa subida da que fala a oposición é unha subida de apenas, en canto a basura, supón apenas €1 mensual a cada vivenda, o sea, se suben entre 15 e 16 euros anualmente, se sube un poquinho máis na zona urbana porque xa estaba máis caro,
e un poquinho menos na zona rural, e non se lle suben a basura, por exemplo, ao comercio local, ao pequeno comercio, se lle sube ás grandes empresas, en 150 euros anuales, que son as empresas que máis recaudan. Eu creo que é unha subida moi moderada, que tampouco ven a sufragar o problema que temos de que é un servicio deficitario, pero bueno, que polo menos supón que o Concello teña que meter menos cartos en ese servizo e poderlo aplicar a outras cuestións. E no caso do IBI, pois pasa dun 0,4 de tipo impositivo a un 0,5, que supón unha recaudación de uns 80.000 euros a maiores anuales. Non vamos a ter unha recaudación multimillonaria, non somos Sanxenxo, porque os valores das vivendas de Meis e das fincas de Meis son moi inferiores, non? Supón unha recaudación de apenas 80.000 euros que tamén podremos adicar a outras cuestións que van a redundar en beneficio dos nosos veciños. En todo caso, o que teño que decir é que esa subida, eu digo que evidentemente para nós foi unha medida desagradable, é unha subida moi moderada, que os veciños apenas van a notar nos seus recibos, e que efectivamente o BNG estuvo recollendo firmas, que en un mes e pico apenas recolleu 200 firmas, das cales unhas 40 non corresponden nin a veciños de Meis, nin teñen propiedades en Meis, e ata hai algunha firma de algún menor de idade polo medio. Quero decir que non foi tan mal valorada a medida pola veciñanza de Meis cando se recollen tan poucas asignaturas. Bueno, a veciñanza no mes de maio corroboroulle a vostede a xestión dos últimos 4 anos, non? Lle deu unha maioría absoluta que non tiña. Fágame ese balance e tamén un pouquiño do Nadal, das festas, do Galo, de un pouquiño da xestión do ano 23. Como resumiría vostede? Bueno, pois foi un bo ano no que se conqueriron, varias cuestións. En primeiro lugar foi xa poñer a disposición despois da compra no ano anterior da finca da Casa de Parga, ese ano puxemos xa a disposición da Consellería a finca para a construción do centro de saúde, xa acabou a nosa función en relación con ese tema, agora todos os prazos lle corresponden á Xunta de Galicia. Foi un ano no que xa volvemos á normalidade despois da pandemia, as festas de verán foron todo un éxito, este ano a Festa dos Callos, pois ás 2:30 da tarde agotamos as existencias, foron unhas festas moi concurridas. Faltaron callos? Faltaron callos e, a verdade que o ano anterior fora un ano que facía moito calor e en esa edición non se venderan todos os callos, pero este ano se venderon todos e máis que houbera. Se consolidou a Festa do Viño, Meus Viños, que foi unha aposta deste goberno, ideada por este goberno. Eu non sei se os alcaldes anteriores tiñan a idea de poñela en marcha, pero en todo caso nunca o dixeron e nunca o fixeron. Nós chegamos nun mes de xuño e en ese mes de outubro foi a primeira edición de Meus Viños, logo hubo parón pola pandemia e voltou con normalidade. É dicir, foi un ano totalmente normal, e teño que dicir en canto a obras que se está agora rematando con unha obra con unha inversión de máis de 400.000 euros en saneamento en parte de San Salvador de Meis e tamén en San Martiño. É dicir que foi o ano seguramente no que máis invirteu en saneamento na historia do Concello de Meis, que ademais leva non só saneamento, senón que leva asfaltados e ademais unhas zonas que quedan totalmente renovadas en canto a asfalto. Ruta de Pedra da Auga e variantes espiritual do Salnés, xa sabe vostede que lle dicen que non a coida ben e que ten desatendido. Mobiliario, señalización, como está isto e cal é o proxecto seu? Unha vez máis se demostra o total descoñecemento por parte da portavoz do Partido Popular en canto tamén á Ruta da Pedra da Auga. A Ruta da Pedra da Auga se estuvo renovando este verán precisamente cos fondos europeos, dos que logo falaremos cando falemos da Mancomunidade. A Mancomunidade do Salnés conqueriu fai un par de anos a subvención máis grande da historia da Mancomunidade, que foron a través do Plan de Sostenibilidade Turística, e parte desos fondos, o que correspondían a Meis, foron precisamente a restaurar a Ruta da Pedra da Auga. Se colocaron balaustradas novas en toda a Ruta da Pedra da Auga, se xabreou determinadas zonas, se arranxou a zona de merendeiro, que as mesas estaban totalmente podridas, arranxamos 2 muiños, que, por certo, volvo a reiterar, ainda que sei que non lle gusta a portavoz do Partido Popular, ainda tuvemos que mandar operarios municipais a sacar as botellas de viño que deixaba dali da época do PP, da época do anterior presidente da Diputación, na que tamén estaba ela facendo festas nos muiños. Nosos muiños os dedicamos a disfrute de toda a veciñanza de Meis, non para festas particulares, nin da alcaldesa, nin dos seus concelleiros. E o último que fixemos este ano é acabar a restauración do bar da Ruta de Pedra da Auga, que foi outra cafrada do Partido Popular, que había construído o bar da ruta da área de San Martín, da área de recreo, en un terreno dun particular. Tuvemos que zanjar ese procedimento judicial, pagarlle ao particular o terreo, e agora o restauramos, e nestes próximos días vai a salir a licitación para quen queira presentarse a licitación, coller a xestión dese bar da ruta que vai a revitalizar toda a zona. E o parque acuático como está?
Bueno, pois o Parque Acuático Minuto de resultado. pois é un proxecto que é do Partido Popular, ainda que é dunha empresa privada e se iniciou co Partido Popular. Proxecto co que eu nunca estuve en desacordo, ao revés, no seu día habíamos feito alegacións sobre como se estaba tramitando o expediente, que por certo nos deron a razón. A licencia do Parque Acuático lle demos baixo a noso goberno, e nos fixemos a inversión máis importante para que se podera levar a cabo, que foi esa obra de bombeo na que o Concello de Meis tuvo que poñer 200.000 euros. Foi unha das primeiras medidas que tuve que adoptar como alcaldesa se seguir adiante con esa obra ou non. O fixemos e agora, gracias a ese bombeo, pois estamos dando saneamento a moitas zonas de San Salvador de Meis e que se está ampliando a rede de saneamento, non? Como sabedes, o Parque Acuático comenzaron as obras, se paralizaron pola pandemia e non volveron. Os camiños municipais quedaron en moi mal estado, e abrimos un expediente á empresa para, primeiro porque de caducidade da licencia e ademais requiríndolle o vallado da zona, porque teníamos coñecemento e temos coñecemento de que os fins de semana e non en fins de semana a xente vai ali e hai un perigo porque aí están as piscinas construídas. A empresa presentou un recurso e nos presentou un proxecto, un plan no que determinaba que se compromete a continuar a obra e que en uns determinados meses, en determinados meses que iban a facer as obras dos accesos, en outros meses que iban a continuar ca execución interior do plan, o sea, un plan de viabilidade, non? E decidimos, por interés do Concello de Meis e por interés de toda a comarca, suspender a caducidade, darlle unha última oportunidade e teñen claro a empresa, e así o transmitín persoalmente e a través das alegacións que fixeron o Concello, que esta era a última oportunidade que se lle daba. Evidentemente, o que nos queremos é que se faga o Parque Acuático. Creemos que é un revulsivo non só para Meis, senón para toda a comarca, pero nunca a costa da incomodidade que se lle está a causar aos veciños de Meis. Nós durante estes anos tivemos que acudir en diversas ocasións a acudir aos nosos veciños cando chovía, cando baixaban das escorrentías o lodo, que inundaba vivendas, que inundaba xardíns, que inundaba fincas, e iso o fixemos nós. En todo caso, se a portavoz do Partido Popular ten dúdas de como está o tema do Parque Acuático, que yo pregunte ao exalcalde, que creo que ainda outro día estuvo nunha xuntanza cos representantes do Parque Acuático na Diputación, igual eles ou algún diputado provincial lle pode explicar como está a cuestión. En todo caso, non lle solucionaron nada a Diputación e o remitiron ao Concello, que somos os competentes a hora de arranxar camiños. Que plazos estima para vostede que se poida estar en funcionamento ou rematadas as obras? Bueno, o que nos dicen desde a empresa é que se as obras van con normalidade, este próximo verán podría estar non o 100% aberto unha parte do Parque Acuático, que xa sería algo importante. Bueno. E o vaya se cumpra e o que queremos. Claro, todo apunta a que eso acabe ben. Todo apunta, parece ser que hai uns novos inversores que son os que, que están sacando adiante o proxecto e que poñen os cartos que faltaban para rematalo e o gallase así polo ben, primeiro, da comarca e tamén polo ben dos veciños que se ven afectados. Claro. Recolla un poquinho o espírito que van a levar os orzamentos para o ano 24 e as principales proxectos para este ano 24 no Concello de Meis. Bueno, os orzamentos do Concello de Meis son uns orzamentos tan limitados que apenas nos podemos adiantar que van a seguir sendo uns orzamentos sociais. Nos, desde que chegamos, incrementamos máis dun 30% a partida dos servizos sociais. Nunca hubo uns servizos sociais tan cercanos á xente. Nos puxemos en marcha o Banco de Alimentos Solidario, o Roupeiro Solidario, se lle presta unha atención moito máis directa a todos os veciños e iso é no que creíamos e é no que invertimos. En canto a obras, a maior parte das obras que se fan a través no Concello de Meis son a través de subvencións, tanto sean subvencións da Diputación como da Xunta. De feito, estes últimos 4 anos baixo o noso mandato se conquiriron moitísimas subvencións, como a subvención da Diputación coa que reformamos o pabillón de deportes, que agora mesmo se atopa aberto, como a subvención coa que vamos a reformar a escola infantil para dotala de máis plazas e para que todo o mundo poida conciliar e deixar ali os seus fillos. Eso foi a través de convenios, non? E todas as demais obras que se fixeron de saneamento, de asfaltos, se foron a través de subvencións que conquirimos da Diputación. Eu espero que, que estes 4 anos que así estamos empezando, que tamén podamos asignar convenios con esta nova Diputación e a parte dos cartos que nos corresponden a través do máis provincias, podamos asignar convenios que redunden en beneficio dos nosos veciños e veciñas. Ímonos á mancomunidade por unha cuestión de tempo e que para que nos queden uns minutiños e lle de tempo, lóxicamente, a facer balance e análisis. 27 representantes dos 9 concellos
e hai dous votos que van cambiar de independentes que están en meaño, non? Ou eso parece e eso apunta. Que balance ou que valoración fai desta moción de censura presentada hoxe polo Partido Popular para a Mancomunidade? Bueno, pois a valoración a mí realmente me dá moita pena, non? Porque cando se presenta unha moción de censura se presenta porque se censura o traballo, non? Do alcalde, a alcaldesa, do presidente, en este caso o presidenta, non? E hoxe cando vi esa rolda de prensa que deron pois tras a presentación da moción de censura, me daba un pouco de pena ver pois, o alcalde de Ribadumia tratando de justificar o porqué a presentaban, non? Porque non hai ningún solo motivo para presentar en canto a xestión. Durante o candidato, o alcalde de Ribadumia que será o candidato proposto pola... Primeiro, nestes últimos 4 anos baixo pois, a miña presidencia e co respaldo dos meus compañeros se incrementaron todos os servicios que había na mancomunidade, se puxeron en marcha servicios que non había, por exemplo, mestre composteiro, oficina de control de verquidos, a orientadora laboral, se levou o CIN a concellos que non o tiñan, etcétera, etcétera. É dicir, bueno, pois se puxeron en marcha moito máis servicios dos que había. Se conseguiu a subvención, como dicía antes, máis grande da historia da Mancomunidade. Non é certo que a subvención máis grande da Mancomunidade foi a través do Partido Popular, foi a través dos fondos europeos que conseguimos a través do Ministerio de Turismo en ese momento, que conquerimos unha subvención de máis de 2 millóns, casi 2.300.000 euros, non? Medimos por primeira vez os datos turísticos gracias a esa subvención. Se ve que somos un referente turístico, pero para medir os datos hai que ter unha subvención. Eso sería imposible por o presupuesto da Mancomunidade poder medir esos datos se non habiéramos conquerido esta subvención. É dicir, en canto á xestión da Mancomunidade non hai ningún solo motivo para levar a cabo esta moción de censura. Tampouco me vale o argumento de que é un momento de inestabilidade política, pois a mellor pola relación que pode haber máis tensa co BNG na Mancomunidade, porque no órgano no que se deciden as cousas na Mancomunidade, o órgano no que se discuten, é a Comisión Executiva de Alcaldes, e a Comisión Executiva de Alcaldes a conformamos 5 alcaldes do Partido Socialista, 3 alcaldes do Partido Popular e un independente, non hai nadie do BNG. E outra excusa pois, de máis pagador. Eu o que creo realmente é que estamos en un momento electoral, con unhas eleccións autonómicas dentro de un mes e medio, e que queren poñer o candidato do Partido Popular ese trofeo conquerido na Mancomunidade, e por outra banda, seguramente, que durante estes días, estes próximos días, se dixe de falar de cousas máis importantes seguramente para a comarca do Salnés, e que nosas praias están ateigadas de boliñas de plástico, que poden afectar a economía, que poden afectar ao sector da pesca e que poden afectar tamén ao sector do turismo. Entón, bueno, mentre se desvía a información o foco de atención, pois seguramente pois será pois algo que considera positivo o Partido Popular da comarca. Por que cree vostede que en Meaño cambiaron de opinión? En vez de apoiar a vostede, van a apoiar ao Partido Popular? Pois esta é outra cuestión pois que me dá moita pena, non? E me dá moita pena que con cartos que son de todos, polos que pagamos impostos todos os veciños da provincia, a lo mellor non se trate por igual a concellos, que se lle fagan obras a concellos, chámese auditorio, chámese pabellón ou chámese asfalto, ou que alguén que ata fai pouco que quería era ser vicepresidente da Mancomunidade agora xa non lle interese ser vicepresidente e terá que explicar ao PP que é o que lle ofrece a esa persoa para que agora, despois de fai 3 meses apenas votara unha cousa, agora vote a cousa totalmente antagónica, non? Eu agardo que non sea a través dun sueldo ou a través dun posto de traballo, agardo que non sexa isto, pero bueno, en todo caso, habrá que preguntarlle ao Partido Popular que o que tiveron negociado con esas persoas. Vostedes non falaron hoxe, non? Nin estes días, non sabe por que cambian o apoio, non? Non, estas persoas, non o sabe. O último que sei é que, bueno, pues, nos tratamos durante algún tempo de contactar, non eu tamén, pero algún compañero meu, pues, co independente de Meaño, e fai apenas 2 meses nos dixo que non había ningún contacto co PP cando non sabíamos que si o había. Nos falou de certas cuestións persoais que será ele que as teña que explicar, porque en todo caso eu creo que a elegancia ten que ir por diante e que explique que foi o que lle ofreceron para cambiar. Finalmente, quería decir, e me faltaba unha cosa por decir, que, bueno, que eu creo que non está todo dito, eu creo que aínda hai que darlle algunha volta. Non é moi habitual que haya unha moción de censura nunha mancomunidade, que non deixa de ser unha asociación voluntaria de municipios, estamos aí porque queremos. Ten encaixe legal ou non? Bueno, pois é discutible, e iso é o que lle trataba de decir, iso é o que vamos a pelear. Eu creo que a última vez que se dou un precedente foi na Rioja, nunha mancomunidade na que tampouco estaba contemplado nos estatutos, tampouco nesta, a moción de censura, e aí se pelexou e aí se determinou que non procedía. Nos, por de pronto, a nosa idea é pelexalo. Bueno, quedan 10 días para convocar o pleno de votación e
o procedimento, digamos que legal con isto, cal sería? Ou cal vai ser? Ou como ve vostede a folla de ruta? Donde se pode, digamos que, impugnar este pleno, este acordo? Bueno, isto foi todo esta mañán, non tivemos tempo, pero, bueno, en todo caso, o que temos pensado, mañán vai haber unha rolda de prensa dos alcaldes e concelleiros do noso partido, dando nosas explicacións. En todo caso, noso que, pues tenemos que plantexarnos se presentar unhas medidas cautelares paralizando a convocatoria dese pleno. A lei o que dice é que queda convocado o 10º día desde que se presenta nunha administración tipo concello, tipo diputación. En este caso, como é máis discutible, nos creemos que, pues que tampouco sería así e o levaremos polos cauces legales correspondentes. Ben, entendido. Bueno, falemos da mancomunidade. Anos, vamos a quedarnos no 23 por falta de tempo. 23 desde o punto de vista turístico, o Salnés é un éxito, non? Excepcional. Como xe o destino, en que hai que mellorar? Ou seguir mellorando, ou avanzando? Eu creo que, e o decimos sempre, eu creo que xa non podemos nin debemos medrar máis nos meses de verán. Como xe o destino, o que temos que facer é traballar na desestacionalización, traballar en facer chegar a aquelas persoas que veñen ao Salnés, en facerlles chegar que o Salnés se pode disfrutar durante todo o ano, que aquí temos cousas que ofrecerlle durante todo o ano, que facer as nosas rutas en inverno, a verdade que é todo un luxo, que percorrer as nosas praias en inverno tamén é todo un luxo, e que, que ademais o clima nos conleva que a mellor desde abril se pode visitar tamén e disfrutar incluso tamén das nosas praias e tamén das nosas paisaxes durante todo o ano e da nosa gastronomía. O que temos que traballar as administracións unidas en eso, en conseguir que a xente nos visite durante todos os anos. Eu creo que os datos foron excepcionais, a variante espiritual este ano se batiron tamén todos os récords, ao igual que se medrou en canto ao turismo un 5% en relación co ano anterior, o cual é moitísimo. E eu, sempre digo que o Salnés tamén ten eivas, non? E as eivas máis importantes que temos é o transporte intercomarcal, que, a administración competente que é a Xunta de Galicia non fixo nada nos últimos anos para dotarnos dun transporte que nos una como comarca, non? Parece máis fácil chegar de Santiago a Vilagarcía que de Vilagarcía a Sanxenxo, por exemplo, ou incluso desde Madrid a Vilagarcía, que a veces colles un ave e non baixas ata chegar a Vilagarcía, non? E a outra eiva importante que temos é o sistema de abastecemento de auga. Necesitamos ampliar a nosa planta de almacenamento de agua e a nosa planta de depuración. Esa é a causa fundacional da mancomunidade que necesita a mancomunidade para, lóxicamente, dar abastecemento a todo este consumo que se eleva. Sí, pois efectivamente, durante estes meses de verán as nosas bombas, os nosos motores non paran durante o día e a noite, non paran durante todo o día e toda a noite, e ainda así, de forma moi limitada, chegan a aos concellos, pero calquera avería pode deixar sin agua a comarca máis turística de Galicia. E iso é no que nos teríamos que estar centrando os alcaldes do Salnés agora mesmo neso e nas boliñas que temos de plástico nas nosas costas e non en cuestións que mellor non levan a ningún lado. Siguen sendo as cabezas tractores turísticas Sanxenxo e o Grove? Sí, efectivamente, pero a verdade é que os datos deste último ano nos sorprenden en canto, por exemplo, concellos como Meis, Ribadumia, Meaño, que os datos son excepcionalmente bons, non? E iso quere dizer que a variante está funcionando, que o turismo rural está funcionando, que as vivendas turísticas están funcionando moitísimo. Como presidenta da mancomunidade, fai falta que todavía os concellos melloren no bonitismo e quitar un pouquiño o feísmo? Sempre hai que mellorar, efectivamente, non sempre temos que mellorar e, é verdade que os concellos a veces con nosos limitados recursos tratamos de mantelos limpos, manter os nosos accesos atractivos, unha reivindicación, e volvo ao Concello de Meis, que eu lle facía, fai apenas un mes ao delegado territorial da Xunta, é que, por exemplo, a entrada ao Salnés, que é a entrada por Meis, vindo desde Pontevedra, esa macrofinca que hai enorme ali no nudo, pasar o nudo de Curro, que está na zona de Meis, que está a monte, chea de materiales de obra que a Xunta deposita ali, chea de plumachos, que é unha especie invasora, e esa imaxe da entrada ao Salnés, e tamén da entrada ao meu concello, que é algo que estamos cansados de reivindicar a Xunta de Galicia que hai que mellorar. Eu creo que temos que, entre todas as administracións, remar para mellorar a nosa imaxe, pero é certo que o Salnés é un destino que se vende por si solo, que a xente lle gusta, pero temos sempre que mellorar. Hai que ir a Fitur, non? Por suposto. Fitur sigue sendo o mellor escaparate nacional e internacional? Sí, Fitur é un escaparate no que, ademais a presentación da Mancomunidade do Salnés sempre é unha presentación moi atractiva e pola que agardan moitas turoperadoras e, este ano, precisamente a Mancomunidade se vai a centrar na desestacionalización e na promoción de que a xente nos visite durante todo o ano e eu creo que vai a ser unha presentación que lle vai a gustar, sea quen presida a Mancomunidade en Fitur,
En todo caso, o traballo foi feito baixo esta presidencia e vai a gustar moitísimo a nosa presentación, estou convencida que sí. Con que lle gustaría rematar? Que mensaxe quere deixar hoxe aquí, deste paso por esta edición de Falemos, señora Giraldez? Pois a mensaxe en canto ao meu concello, pois dicir que vamos a seguir traballando como ato de agora, pois as 24 horas do día centrados nos nosos veciños e veciñas, e como presidenta da Mancomunidade, pois que me sinto moi satisfeita do traballo realizado, me encantaría seguir presidindo a Mancomunidade e senón, por suposto, como representante dun concello mesmo da Mancomunidade, e estaremos arrimando o ombro. En todo caso, para min, e sempre o digo, e teño que decir e teño que ser sincera, a miña ilusión na vida e a miña pretensión principal era ser alcaldesa de Meis, e en eso estou centrada e en eso vou a seguir centrada. Marta Giraldez, foi un placer contar con vostede nesta edición de pleno de Falemos, que eso queda moi lonxo de pleno aberto. Lle desexamos un bo ano e moitos éxitos. Moitas gracias. Gracias por ir hasta aquí. Nos vamos a publicidade e recibimos o alcalde de Pontevedra, Miguel Anxo Fernández Lores. Ten moito que contar hoxe. A ver que diagnóstico nos fai hasta ahora mismo. Programa ofrecido por Unha historia memorable requiría dunha gran homenaxe, inspirados no carácter e no esforzo do traballo realizado por Domingo Fontán, xorde Macherato, un viño con esencia da nosa terra. O seu equilibrio e complexidade falan por si mesmos. O tempo e o cuidado empregado en todo o seu proceso de elaboración tamén. Macherato, albariño crío macerado 100% de Viña Almirante. Si quedes a chamada, as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. Schmidt, porque tú no eres como los demás. Especialistas en cocinas a tu medida. Rúa Asturias 6, Vila García. Pois de novo estamos con todos vostedes. Saudamos e lle damos as boas noites a Miguel Fernández Lores, alcalde de Pontevedra. Benvido, como estamos? Hola, boa noite. Que tal de festas? Vostede é moito de Nadal ou pouco? Eu son, home, teño 4 netas. Iso que supón? Eso supón que ter 4 netas supón moito Nadal. Moito Nadal, moito apalpador, moito Reis Magos, moito apalpador, Reis Magos e Papá Noel. Aí na casa practícase todo que sea festeiro. Vostede disfruta tanto como os pequenos ou non? Sí, home, a ver, os nenos son unha alegría e desde logo, claro que disfrutan moitísimo, non? E eu creo que as festas deste ano foron, bueno, tanto as festas de verán como as festas de Nadal foron unhas festas moi participadas, hai boa imaxen da ciudadanía desas festas, se fixo un esforzo importante de coordinación e hubo actividades de todo tipo. Hasta a oposición dixo que este ano que estuveron mellor que o ano pasado, que vostede fixo mellor xestión. Tampouco non lle lavaron moito máis, No, bueno, incluso o presidente sacou un selfie na ferrería, o sea que algo estaría ben. O presidente da Xunta, digo, non? No, pero sí que os días que se pudo sair, logo tamén algún día de choiva, pero respetou bastante,
unha programación variadísima en todas as parroquias, en todos os locales sociais, nos barrios, Monteporreiro, San Antoniño, A Parda. Ese é un dinamizador tamén económico, turístico e todo, non? Si, bueno, puxemos unha pista de xeo, puxemos unha tirolina, puxemos un tobogán grande e se podía usar todas esas actividades presentando un ticket do comercio local de todo o concello e estimulando, non, esa actividade comercial no comercio local e tamén, bueno, pues, que a xente non tuvera custos e todo o demais. Nos consideramos que as festas son importantes, e temos festas todo o ano, Nadal, Antroido, festas da Peregrina, Verán Cultural, Feira Franca. Intentamos que haxa moita actividade para promocionar un comercio local que eu creo que en Pontevedra é un comercio importante, non tanto local solo, sino un comercio de proximidade, non? Temos todas as franquicias posibles, se está ampliando a zona comercial, en todas as rúas que se fan de novo, que se reforman. O caso máis típico é a avenida, bueno, en fin, a que ven desde o camiño portugués e da entrada de mira que me olvido, a Virxen do Camiño. A Virxen do Camiño, Avenida Vigo, a Virxen do Camiño, sí. Eduardo Pondal, Virxen do Camiño, que se remodelou todo, e eu creo que aí hubo un reflote de todo o comercio, os locais están prácticamente todos ocupados, con moitísima actividade, e tamén fixo que o camiño xa desde a entrada en Pontevedra polo sur se xa con preferencia peatonal todo. Ahora nos queda a Santiña para completalo hasta a saída de Pontevedra, na Gándara, non? E calquera actividade que se faga de remodelación das rúas, hai sempre unha inversión privada e un aumento tamén do comercio que se está estendendo tamén aos barrios, que xa van tendo a súa propia vida, non? Pero, bueno, en ese sentido está crecendo moito a cidade, tanto no apartado comercial como no apartado da cidade compacta, non? Por unha cuestión de tempo, entramos de cheo. De cheo, non sei, en que? A Porta Gaiola. Tú mismo, eu non teño problema ningún. Moción de confianza. Propón a vostede porque non lle aproban os orzamentos e onte lle tumban esa moción de confianza. Que diagnóstico? No, é que só estaba previsto. Que diagnóstico fai o doutor? A ver, nos intentamos por todos os medios chegar a un acordo cos orzamentos, non? Non foi posible chegar, non foi por falta de negociación, que hubo negociación. Eu creo que, sinceramente, hubo unha decisión tomada, en primeiro lugar, de non entrar no goberno por parte do Partido Socialista e, segundo, de non asinar os orzamentos. Son os orzamentos que son os máis grandes da historia de Pontevedra, 94,7 millóns, e que recollen propostas da oposición. Digo da oposición, digo tanto do Partido Popular como do Partido Socialista. Hai propostas que recollemos porque se incrementan os orzamentos, non? Tanto en gasto corriente, en personal, obviamente, e tamén en investimentos que son absolutamente necesarios e que de alguna maneira, o sea, esa idea que pode haber de que os orzamentos non recolleron, non é verdad, recollen propostas de todos os grupos, non? Pero unha vez que non hubo acordo dos orzamentos, bueno, pues sometemos os orzamentos a un pleno, votaron en contra as dúas forzas políticas, e entón, se eu fora o presidente da Xunta ou do Estado ou de calquera outra comunidade autónoma, na situación actual houbera convocado eleccións, porque non se pode funcionar sin orzamentos, sobre todo cando os orzamentos anteriores xa estaban prorrogados. Hai tres cuestións que obligan a que se presentara a cuestión de confianza ou unha moción de censura, porque é prácticamente imposible funcionar con orzamentos prorrogados o segundo ano. Sobre todo no momento actual, onde hubo unha crise económica moi grande, subiron moitísimos precios, se incrementaron todos os contratos, a electricidade, os xuros, etc. non? Polo tanto, non é posible, non? Porque están prorrogados, e necesitamos tamén ter cartos para investimentos, porque os fondos europeos están moi ben,
pero os fondos europeos teñen unha porcentaxe máis grande ou máis pequena de participación municipal, e hai que consignar eses cartos, senón se perderían os fondos. Por lo tanto, visto que non había acordo cos orzamentos, sometémonos a votación, están en contra, a partir de aí é cando se pode presentar unha cuestión de confianza. Presentámola onte, a cuestión de confianza, coa confianza, non? de que se aprobaran os orzamentos e, polo tanto, que non fora necesario ir a moción de censura, e agora, neste momento, hai un mes para que a oposición presente unha moción de censura. Hai un tema que eu creo que a xente entende, como non se pode bloquear o funcionamento do Concello, os mecanismos que temos os concellos, como non podemos convocar eleccións, para que quede claro, é ir a unha cuestión de confianza. Esa cuestión de confianza é: apróbenme vostedes os orzamentos, que ademais teño que repetir que son vos os máis grandes da historia de Pontevedra, e se non, presenten ustedes unha alternativa para gobernar, vale? Esa lei que se fixo no ano xa 1999 se puxo para non atrancar o funcionamento dos concellos. Nós fomos unha vez a esa moción de confianza, intentamos ir unha vez, pero afortunadamente non foi necesario, foi no ano 2016, cando toda a oposición, que eran 13 frente aos 12 do BNG, presentaron os presupostos alternativos e obviamente non vamos a gobernar cos presupostos da oposición, por lo tanto, logo sí que hubo algunha forza política, concretamente foi a Marea, abstívose, e por lo tanto eu tiña maioría as tres eles pois, respecto ao pleno, e se aprobaron os orzamentos. Neste caso non hubo forma de chegar a acordo, a pesar dos máximos intentos que tivemos, e vamos a esa consecuencias, temos que esperar un mes a ver si se presenta a moción de censura. Presentes ou non se presente, tenemos que esperar un mes, o sea, 8 de febreiro. Xa está dito de que non. E, bueno, sí, non pasaría nada, porque bueno, está dito que non. Coinciden nos temas que eles consideran importantes do Concello de Pontevedra, están de acordo as dúas forzas políticas da oposición. Se non a presentan, eu o seguinte día, o día 8, o mismo día, ou non haber moción de confianza, quedan automáticamente aprobados. No, quedan automáticamente inicialmente aprobados, vale? Logo teño que mandalos ao boletín, expoñelos para que a xente presente alegacións, a ciudadanía, ou quen sea, 15 días hábiles. Despois, dependendo se hai alegacións ou non, hai que contestalas, hai que leválas ao pleno outra vez, e a partir de aí, que calculamos nunca antes do 15 de marzo, teníamos orzamentos e poderíamos empezar a traballar con normalidade. E nestes 3 meses? E nestes 2 meses, non me asustes, son 2 meses e medio como moito. Nestes 2 meses e medio temos que facer unha serie de operacións económicas por parte do órgano de xestión orzamentaria e contabilidade que son complicadísimas, porque temos que garantizar ou reter todos os servicios que son básicos e imprescindibles, contratos, personal, etc., que incrementaron moitísimo a súa... E temos que detraer de outras cuestións de funcionamento ordinario cartos para reter. Nos obligan a reter, inda que non nos usemos, hasta final de mandato. Entón, mentre non haxe orzamentos, pois tenemos que priorizar, unha vez que teñamos todos os datos, porque é un traballo, o Servicio Económico estiveron traballando todo o Nadal, que yo agradezo moitísimo, non? E aínda non acabaron, para saber o que temos que reter. E logo tenemos que ver que cuestións prioritarias temos que poder arreglar, salvar, non? Puxe un exemplo, hoxe fixe unha roda de prensa, por exemplo, temos o contrato de mantimento das caldeiras de todos os colexios que está caducado, que non se pode facer porque non hai consignación para facelo, porque non hai orzamento para eso, e tenemos que sacar carto do outro lado se hai algún tipo de emerxencia o que non podemos deixar é os nenos sin calefacción. Ou tenemos que ver de onde sacamos cartos para facelo antroido, que vai ser antes de que se aprobe o orzamento. E non temos partida por antroido porque todas as outras partidas que non son as de retención hai que detraer delas para poder reter todos os cartos que obligatoriamente, según a técnica orzamentaria, hai que facelo obligatoriamente, non? E nos vai, bueno, pues a complicar as cousas. Imos a retrasar obras de fondos europeos, o sea, temos, por exemplo, contratado o proxecto Se van a perder subvencións? Da Santiña, en principio, esperemos que non, pero a obra da Santiña, por exemplo, témola contratada e adxudicada.
pero non pode empezar porque non hai a consignación da súa totalidade. E hasta que teñamos orzamento non poden empezar as obras. Temos outros contratos que estamos facendo con proxectos do PIREP, que son, bueno, en total son sobre uns 7 millóns de euros, que aí ten que haber unha aportación municipal, que en principio debe ser como mínimo de 3 ou 4 millóns, que temos que esperar a que exista para poder facelo. Por lo tanto, nos complica moito. Eu, por eso, intentei por todos os medios que se aprobaran os orzamentos, por responsabilidade, vale? Pero o PSOE sempre foi socio de goberno, bueno, pues e Iván Puentes, o portavoz, con eso na anterior legislatura, estás dicindo, sí, eu levo 24 anos, nunca tuve maioría absoluta. E mayoritariamente aprobaron os orzamentos. E que pasou? Pues non Ou que está pasando? Eso pregunto yo ao señor Puentes. Pero o señor Puentes aquí fai un par de semanas decía que vostede non dialoga, que vostede só lo impón. É o que dice el. Bueno, xa, é o que dice. Claro. Eu non estou de acordo con eso, se dialogou, hubo un equipo de diálogo que estuveron 3 ou 4 veces reunidos, o que non chegamos a acordo. Non chegamos a acordo, pero que non se dialoga non se pode decir. Se dialogou, eles puxeron unhas líneas vermellas que non se pode, ten que ser así, así e así. Bueno, eu vou poñer un exemplo moi pequeniño. Temos que abrir Reina Vitoria, temos que levar a feira para Alameda e temos que incrementar os gastos de personal cunha suba, bueno, que nos dixemos do 10%, pero tampouco dixeron que non. E aí quero fazer un paréntesis, non? Os traballadores do Concello se lle sube o que religiosamente acordan os sindicatos en Madrid para todos os funcionarios. Hasta aí me entendes? Que entre 8 e o 9,5% para os 3 últimos anos. Nós subimos o 9,5%, o máximo, vale? O cual, os traballadores do Concello están cobrando o que teñen que cobrar todos os funcionarios de todas as administracións. Aí eles están planteando unha falacia da RPT, que a relación de posto de traballo, queren que esa relación de posto de traballo enmascarar unha subida salarial dun 10% por encima do que lle toca, que lle suba. Bueno, esa é a discusión que hai e nós non temos condición neste momento para facelo, porque estamos nun momento moi determinado. O mellor hai 2 ou 3 anos se negociou unha RPT que non se levou adiante porque non houve unanimidade por todos os sindicatos, a maioría votaron en contra e, polo tanto, non se acordou. Pero naquele momento o Concello tiña unha capacidade económica diferente. Ahora, neste momento, nós non temos aforro neto suficiente para facer unha subida. Sería imposible facela ou sin subir os impostos, por exemplo. Non? É así. Tiña que haber unha subida de impostos que, por certo, levamos 10 anos sin tocar e, polo tanto, crisis a todos os niveis. Resulta que non actualizamos as tasas nos impostos desde hai 10 anos. Eu quero recordar que alrededor do Concello de Pontevedra e sobre todo ali onde tiñan maioría absoluta, o Concello de Sanxenxo, o Concello de Ponte Caldelas, o Concello de Marín, aprobaron todos subida de impostos, porque estamos nun momento delicado. Bueno, subidas de impostos ou actualización de tasas ou o que se queira, non? Esas circunstancias fan que sea imposible esa subida, aparte de ser ilegal. O sea, todas as subidas que se fixeron fora dos acordos estatais de funcionarios foron recurridas pola subdelegación de goberno. Se están empeñados en que se lle suba, o Partido Popular está de acordo, o Partido Socialista tamén, por eso nos lle dicimos, oiga, presenta unha moción de censura e facer eso que considerades convinte, non? Igual o diría con Reina Vitoria, non? Reina Vitoria se pechou porque era un tráfico de paso de 14.000 vehículos ao día que a maioría non paraban na ciudad, cruzaban a ciudad. Nós sempre defendemos cortar os tráficos de paso para facer unha zona de baixas emisións e reducir os tráficos, a contaminación e o ruido. Desde que se cortou Reina Vitoria a barca funciona moito mellor, pero non hai color siquera, non? Porque moita xente sensatamente cando vai de Pollo, de Sanxenxo, de Conbarro ou do Grove e vai pola costa, colle a circunvalación de autopista, sale ao Nudo do Pino e se vai a Montecelo, etc. O mellor non o fixemos antes o corte de Reina Vitoria porque non tiñamos o acceso directo desde o nudo do Marco ou de Jubiol hacia Montecelo e, polo tanto, non había circunvalación suficiente ou non había esa variante e era máis complicado. Pero cando podemos facer, fixémolo, porque funciona mellor a cidade. En que non se poñen de acordo? Porque son... Eses son os 3 puntos fulcrales. Claro, ben, máis o de 25 millóns... Non, de 25 millóns, Dios me perdone, é un bluff. Son 25 millóns, oiga, onde están os proxectos? Que proxectos están? Non hai ningún. Este señor fala de 25 millóns que non están en ningún lado porque ellos prometeron a él
pero non hai proxectos para presentar. Dice que usted que presentó No, el Concello. no, él tuvo 4 anos para presentar esos proxectos, que estuvo gobernando o medio ambiente todo o tempo. Tuvo 4 anos, non fixo ningún proxecto que eu saiba, ni sequera o do Gafos, que estamos agora traballando para fazer un proxecto serio do Gafos, e se non hai proxectos, pois non pode ser. Cando teñamos proxectos do que consideremos convinte, negociaremos os fondos europeos pertinentes, non? De feito, estánse elaborando proxectos, pero deses proxectos eu non teño nin memoria valorada. Entón, non hai nada, é un bluff, vale? Isto vaise a arreglar... Ahora, se veñen 25, como se veñen 30, quer decir que, a ver, eso foi un compromiso, unha promesa, o que sea, que está aí, no, en fin... No, pero se coinciden nos proxectos, por que non coinciden nos acordos? O problema de fondo é Raíña Vitoria, a feira e o tema de personal. Donde queren vostede o mercadillo, a feira? O mercadillo, podemos buscar outra alternativa, buscamos a alternativa de Buenos Aires por potenciar esa zona sur da cidade, a chegarlos un pouco máis á cidade, pero logo na Alameda non. Na Alameda hai un piso de xabre, é un sitio que non podemos meter coches dentro, se faría unha lameira no inverno, estuveron no Bran, estuveron ben, pero eso non é posible. Desde logo hai división de opinións, bueno, por exemplo, cando nos dixemos, por favor, estamos a final de mandato, non te metas nun berenjenal deste tipo. Se lle pideu, por favor, eu lle pedín, por favor. Eles levaban mercados, pero non me fagas isto os 2 últimos meses de mandato. Non fixeron caso. O Partido Popular estaba de acordo comigo. Logo, resulta que está de acordo porque se poñen de acordo. Vale? A ver, eu hoxe dixe unha cousa que quero que quede clara. Hai unha cousa que se chama democracia negativa, non? Que é poñerse de acordo para obstruir, vale? Pero non poñerse de acordo para construir. Eu que lle estou ofrecendo á oposición agora é poñanse ustedes de acordo para construir, fagan un goberno alternativo, mayoritario, e fagan o que consideren convinte. Pero non obstruyan o goberno que está funcionando. Non imposibiliten que o goberno funcione. Nós se presentamos a cuestión de confianza e pedimos que presenten unha moción de censura é porque ou hai orzamentos ou non se pode funcionar. Por lo tanto, eu teño que utilizar todas as vías para facer orzamentos. Levamos 24 anos, sempre chegamos, ahora de repente se rompe ese consenso, non, que houbo sempre entre o PSOE e o BNG, unhas veces dentro do goberno e outras veces fora do goberno, pero ahora, bueno, pues ese consenso rompeu, unha decisión... Santiago, Coruña... Bien, pero é unha decisión do PSOE de Pontevedra, vale? É unha decisión do PSOE de Pontevedra que é diferente á decisión de outros concellos. Ten decidido non participar ou non colaborar na gobernabilidade de Pontevedra e, en todo caso, eso é unha cousa que o ten que explicar el porque eu non o entendo. Eu non podo explicarlo. Eu o que teño que facer é seguir gobernando esta cidade e para eso teño que ter uns orzamentos. Como ve a salida? Sí, a salida. Bueno, meu pai sempre decía que todo ha a quedar no seu. En todo caso, podes utilizar o de todo a quedar no seu, ou virallo sentidiño, ou non sei que outra cousa poido decir, ha de quedar no seu. Está preocupado? Eu estou preocupado porque me gustaría estar facendo cousas que son necesarias e imprescindibles xa e vou a ter que esperar un par de meses, non? A que pasou o 18 de febreiro? Non estou preocupado polo 18 de febreiro. Digo que o 18 de febreiro marca... Cree vostede que hai... O 18 de febreiro vai haber uns resultados espectaculares para o BNG. Vamos a subir, porque esa é a proposta, temos unha candidata excelente para... Sería a primeira... Pero digo, condiciona a actitud... Pues non, porque, a ver... Hubo concellos nos que chegamos a acordo, Coruña, Santiago ou Lugo, e hubo concellos onde non chegamos a acordo, onde o cambio que me preocupa é Pontevedra. Pero se hai algunha variación, en todo caso será das persoas que están nese xogo, claro. Ahora, nós xa demostramos durante 24 anos gobernando en minoría, porque sempre estivemos gobernando en minoría,
Porque eso de la minoría la inventaron ahora, xa gobernamos con 7 concelleiros, con 9 concelleiros, con 10 concelleiros, con 11 concelleiros e con 12 concelleiros. Nunca tuvemos maioría absoluta. E sempre chegamos a acordo. O único que variou, pois, serán as personas, non? E bueno, xa, eso, todo quedará no seu. De xeito breve. E se non hai outra cousa que se me olvidaba a min, iremos partido a partido, como decía o noso amigo Indo dice. do Atlético de Madrid. dice. Partido a partido e punto. Indo dice, Pero bueno, eu mentras sea alcalde de Pontevedra vou a seguir traballando por avanzar en Pontevedra. E o que non se pode discutir a ningún nivel é que Pontevedra avanzou moito nestes últimos anos. Creceu en población, creceu en calidad de vida, creceu en emprego, en capacidade económica. E é un referente mundial precisamente porque tomamos decisións que curiosamente sempre foron recurridas, incluso judicialmente polo Partido Popular. No 99 recurriron a peonalización do centro histórico, agora recurriron a peonalización de Reina Vitoria. E siguen anclados no pasado, os dous, anclados no pasado. Cando todo o mundo está mirando para Pontevedra porque somos unha referencia e fixemos cousas que non fixeron outras cidades e está todo o mundo mirando para nós, resulta que estes señores queren volver atrás a un modelo que é un modelo dese. Don Miguel, que nos quedamos sin tempo. Bueno. De xeito moi breve. No, pero de xeito moi breve. Sí. Hospital Montecelo, Dragado do Lérez, sí. Bueno, por lo menos estas dúas cousas. A ver, o Hospital Montecelo eu teño que valorar positivamente. Tardaron un pouco, Nós sempre defendemos Montecelo. Fagan unha rotonda breve, pequena. Non, moi pequena é Montecarrasco non, que era de alguna maneira facer público-privado o hospital que non queríamos. Na medida en que se cambiou de opinión e se optou por ampliar Montecelo, nós puxémonos a disposición. Nós levamos 16 millóns de pesetas a tocateja invertidos no hospital. Bueno, curiosamente non puxeron ni un cartel de que hai un convenio co Concello de Pontevedra. Está todo vas a Montecelo e todo a xusta. 16 millóns de pesetas. 16 millóns, e 4 a tocateja, máis o abastecemento de agua, 1 millón e pico de euros ou de pesetas? Non, de euros, hombre. Por eso me estaba descolocando. Bueno, é que eu non sei por que dixen pesetas. Bueno, se meteu abastecemento, se meteu saneamento, las pluviales que non estaban recollidas, ahora temos que reforzar a línea, facer unha segunda línea por si... Como vai quedar o proxecto? O proxecto, en principio, a mí me parece, bueno, a ver, nós non fixamos o proxecto, Bueno, como... nin dicimos onde había que poñelo, nin por onde iba a ir a circunvalar, o sea, nós non dicimos, eles fixeron un proxecto sectorial, nós pagamos parte das expropiacións e a urbanización e pagamos todos os servicios, vale? Por lo tanto, nós colaboramos. Ahora ven o seguinte, que vamos a facer cos velliños? Onde vamos a meter os pacientes crónicos que non deberían estar nun hospital de agudos que ten uns custos altísimos dunha cama? Bueno, e consideramos que para eso debe ser o hospital provincial. E logo hai outra pata que é fundamental, que é a atención primaria. Eu sempre digo unha cousa, e a digo a todo o mundo, eu fui 24 anos alcalde, máis de 24, e 20 algo máis, 20 anos, un pouco máis, de médico, vale? E mentras eu fui un médico de familia en Pontevedra, en Samos, en Pol, en todos os sitios onde estuve, nunca se foi nadie para casa sin atender no mesmo día. E o mesmo pasaba cos meus compañeiros e compañeiras. Sí, sí. O mesmo día atendemos. Entón, está mellor a sanidade agora que antes? Pois non o sei, pero desde logo nadie se iba para casa. E nadie dice, veña usted dentro dunha semana ou llámeme por teléfono dentro dunha semana. É que é alucinante, non? Entón, aquí se deixou deteriorar a atención primaria. E se non funciona a atención primaria e tú non tes un médico de cabeceira ou non tes un pediatra de cabeceira, vas ao hospital, atascar as urxencias, algunhas veces sin necesidade. Por lo tanto, bien, digamos que eu son un defensor da sanidade pública, eso tamén quere decir que hai que invertir na sanidade pública. E cando digo invertir na sanidade pública non me estou metendo co que este gobernando nese momento. Estou dicindo que todos necesitamos unha sanidade pública universal. E o mellor hai que deixarse de andar dicindo que hai que baixar os impostos continuamente, pero logo queremos uns servicios públicos decentes. Bueno, hai que pagar para ter servicios públicos decentes e para todo o mundo. Hai falta de médicos ou non? Hai falta de médicos, claro que hai falta de médicos. Pero é unha planificación a largo, pero unha planificación a largo plazo, por eso non se lle pode botar a culpa a este goberno ou outro. Todos os gobernos centrais e todos os gobernos autonómicos tuveron responsabilidade. Sempre poño outro exemplo claro. Cando eu estudiei medicina, entramos 1500 na Facultade de Santiago. Bueno, aquelo era unha xaula de grilos.
E salimos cunha formación penosa e todo demais. Pero de 1.500 a 300 que entran agora, que son menos que os que se jubilan, eso non funciona. E logo, se sacas 8.000 plazas de 1.000 e ni siquiera as cubres, tampouco funciona. De eso falamos outro día, se non nos dá. Dragado Dolérez, pincelada. A ver, Dragado Dolérez, eu que sei, está a pelota da Xunta no Estado... Non hai pelota. Pelota, este xa non é unha pelota, ese é o campo de fútbol, mas a pelota todo. Quer dizer, é competencia da Xunta, punto. Entón non hai pelota. O sea, nós demandamos, igual que demanda a xente do Naval e os mariscadores, é que levámoslo demandando 20, non, máis de 20 anos. De feito, xa os barcos están secos directamente, non? A mitad están en seco cando vai a maré. Sí. Bueno, por lo tanto, eso ten que facer a Xunta e que non poña excusas, vale? Que no, onde botou as áreas? Non sei, pero eso, me entendes? Quer decir que, oiga, pues se usted non pode facer esa cousa, non comprometa, ou non diga que lo va a hacer. O sea, o dragado hai non que facer. Igual que hai que acabar a circunvalación. Vale? Igual que hai que acabar o paseo marín, igual que hai que, o sea, hai que facer o que hai que facer. Agora estamos recuperando a Xunqueira de Alba. Eu teño unha prioridade que é recuperar a Xunqueira de Alba, porque é algo recuperable, porque está ocupado e se pode recuperar. De feito, xa cando estábamos na Diputación, na Vicepresidencia e a Presidencia da Diputación, sacamos a imprenta dali, estáse recuperando ese terreno. Negociamos coa Dirección Xeral de Tráfico para buscarlle un terreno para sacar dali onde fan as prácticas dos coches. Falamos tamén coa Administración Central e coa Xunta tamén. E co Humedal, coa Xunqueira, que? A Xunqueira está onde está. Pero que quere facer aí? Cal é o proxecto? A ver, o Humedal non hai que facer nada, hai que cuidalo e respetalo. Logo, a parte que está xa deteriorada, o que hai que sacar as actividades económicas que hai ali e regeneralo con zonas verdes, arbolado e todo demais para disfrute dos pontevedreses. Pontevedreses somos uns privilexiados, vivimos no paraíso directamente. Temos a Illa das Esculturas, a Illa do Cobo, temos a Illa da Xunqueira, temos o Monte da Fracha, o Monte da Tomba, temos zonas verdes arredor, non digo excesivas, non? Pero mal cuidadas sí, porque están cheas de eucaliptos a mitad delas. Que leva a Fitur? Somos uns privilexiados. Que leva a Fitur, o Concello de Pontevedra? O Concello de Pontevedra, dunha maneira secundaria, vai a Fitur, vale? Vai a Fitur porque vai a estar no stand da Xunta en mesmo da Mancomunidade do Salnés. Pero non vamos a levar unha actividade propia ali, non? Nos a potenciación de Pontevedra... A capital das Rías Baixas non? A capital das Rías Baixas é un referente mundial, porque facemos a gran final das 6 mundiais, o Campeonato de Europa de ciclocross. Temos horas e horas de televisión retransmitindo desde Pontevedra, vale? Temos vídeos, chamadas, referencias en todos os medios internacionais, temos premios internacionais, temos o camiño portugués a Compostela, e, polo tanto, esa é a referencia. Logo, a ver, eu fun algunhas veces ali, tío, e o que vin era xente que iba a ofertar algo para que logo tuvera repercusión no sitio e dicir, estamos trabajando mucho. Pero na práctica, aquelo é un batiburrillo tan grande e hai tantas ofertas que non ten sentido. Eu creo que nós non utilizamos ese tipo, polo menos masivamente, vale? Bueno, xa o do chino ya é simpático, non? Levar un chino ali a saltar ali, eu non creo que viñera nadie polo chino, con todos os respetos, non? Entón, a promoción da cidade ten que ver co modelo urbano, coa calidade de vida, co patrimonio histórico, ten que ver cos eventos deportivos que seguiremos facendo, e neste sentido quero decir unha relación excelente coa comunidade do Salnés en todos os sentidos, porque somos conscientes, tamén últimamente con Sanxenxo, acordamos, esperamos acordar máis cousas, porque desgraciadamente non temos capacidade habitacional suficiente para grandes eventos internacionales. Por lo tanto, temos que chegar a acordo. E a xente non ven a Pontevedra solo, nin a Sanxenxo solo, nin a Cambados solo, nin siquera, nin a Vigo solo, nin a o sea, ven a Galicia, o Salnés, as Rías Baixas, e ao paraíso das Rías Baixas, que é como se fora o Caribe de Galicia, vale? Sí. Porque temos unha temperatura excepcional, unha gastronomía excepcional. Que hai que estar en Fitur? Pois sí, ter unha certa presencia en Fitur, pero eu non considero que por ir a Fitur, eu prefiero traer un fan trip aquí, que veñan axencias aquí, que nos conozcan, enseñarlle o sitio para que les organicen, que non ir ali no medio daquel mogollón, que en algún momento xa aparecía unha feira gastronómica, en algún momento fun algunha vez ali que andaba todo o mundo a papar, en vez de outras cousas. Cando foi? Con todos os respetos, eu... A última vez que foi, cando foi? Pois na época de Louzán, me parece.
É así. Que? Temos que acabar, temos que rematar. Que lle gustaría decir neste paso por esta edición de Falemos? Pois non sei, que lle quero moitísimo a este país, e a Pontevedra, e o Salnés, e a Galiza, e que vou a seguir traballando porque avancemos, non? Eu creo que temos un país rico, con unhas potencialidades inmensas, que hai xente que está capacitada para competir a todos os niveis, investigadores, traballadores, emprendedores, que temos un patrimonio impresionante, que cando a xente conoce Galicia ben, eu sempre explico, a primeira vez que fixemos un campeonato moi breve, grande, que foi o campeonato do mundo de duatlón, hubo xente que veu de todo o mundo, especialmente de América do Norte, ou de en fin, Australia, Nova Zelanda, etc., e que volven o ano seguinte ou outro, inda que non haxa competición deportiva. Estamos poñendo a Pontevedra no mapa, eso é bo, porque xenera actividade económica, e tamén orgullo de pertenencia, polo tanto, seguiremos traballando aí sempre que a xente nos vote, e cando digo nos vote, que me vota a mí, que son do BNG, nas municipais, e o BNG nas pero son dentro de 4 anos ainda, non? Son dentro de 4 anos. Bueno, pero estaba falando das autonómicas. Bueno, tú pásalo moi ben comigo, bueno. Como un enano. Pois non o sei. Bueno, eu tamén contigo. Eu tamén contigo. Bueno, que, acabamos ou non? Sí, temos que acabar. Un placer contar con vostede. Cando queirades, damos unha voltiña por aquí. Sí, faga unha moción de confianza ou algo así e volvemos. Xa está, non fai falta que sea unha cuestión de confianza. Bueno, que feliz ano. Igualmente. Que moitos éxitos. Igualmente. De acordo. E me preocupa, eu estou mandando moita saúde para todos. Moita saúde para todos. Paz no mundo. Rematamos. Paz no mundo, agora xa, pero como non quero rematar, sigo. E por último, esperanza para o futuro deste país. Que se cumplan. Veña. Isto foi todo o que nos deu de sí esta edición de Falemos con Miguel Anxo Fernández Lores, con Marta Giraldez, alcaldesa de Meis e presidenta da Mancomunidade do Salnés, e con Dulcinea Aguín, a presidenta de Abiturga. A semana que ven, máis e millóns se é posible. Moitas gracias, boa noite. Saúdos, adiós. Programa ofrecido por A exploración e o traballo no viñedo levounos a elaborar viños con personalidades emocionais moi marcadas. Pionero é un claro exemplo no que nos vemos reflectidos, un viño viaxeiro, valente e intrépido que cada ano segue traspasando fronteiras. Enerxía e paixón, emocións que nos acompañan dende o primeiro día da nosa aventura. Pionero, Albariño 100%, de Viña Almirante. Si quedes a chamada, as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. En Smith creamos espacios de vida donde cada milímetro está diseñado especialmente para ti, para que disfrutes por fin de tu hogar, cada día. Home Smith Home. Smith, porque tú no eres como los demás. Especialistas en cocinas a tu medida. Rúa Asturias 6, Vila García.